A facer un pequeno vídeo explicativo en conjunto de todo o que ten o proxecto. Ten dúas partes, agora vamos a explicar esta. Este é o carro anti-intrusión e este é o carro de alarmas técnicas. Entón, o carro de anti-intrusión vai todo controlado inalámbricamente, pode ser en modo local ou en modo remoto. Bien, e o que ten son as seguintes placas. Ten esta placa, que é o módulo receptor de un emisor que está no mando, que despois o podemos explicar e que se pode ver aquí. Esa placa é a hermana de esta outra que está aquí debaixo, conectada a través deste bus blanco chiquitín. Este sería o emisor que transmite as señales desde aquí, este é o receptor, vale? Bien, despois isto o que fai é controlar o carro e controlar o módulo de fumo, o módulo de fog. Entón, o carro se controla con esta plaquiña de aquí, vale? Que esta é diseñada por nós, aquí no proxecto, é montada, e o módulo de fume é este de aquí, vale? E o módulo de fume se controla con esta plaquiña de aquí, que ten estes dous relés, vale? E esta placa, que o único que fai é, como traballamos con baterías de 12 voltios e necesitamos 5 voltios para a lógica, pois temos aquí o que nos reduce de 12 a 5, vale? Entón, en modo local, en esencia, o que temos é isto. En modo remoto, pois temos máis ou menos o mismo, pero temos esta plaquiña de aquí, que ten un mini servidor web embebido, que é unha Raspberry Pi, e despois temos esta plaquiña de abaixo, vale? Que é a que, digamos, sustituye a que antes traballaba en modo local. O sea, en modo local son estes relés os que están funcionando, e en modo remoto, a través de internet, pois funciona esta, vale? Isto en cuanto ao carro. Despois se alimenta con as baterías que están aquí, vale? E o carro ten dous motores grandotes, que son este daqui e ese dai, un en cada roda, vale? E despois, no módulo emisor, pois temos isto, que temos a través de un Arduino, pois controlamos as señales que envía o emisor, vale? E aquí, pois é realmente onde se controla, adiante, atrás, dereita, esquerda, e despois este botón que é o que dispara o fog, vale? O módulo de fog. E isto vai alimentado a través desta batería chiquitina de 12 voltios, vale? Isto pódese controlar tamén a través de unha tablet con un programa que fixemos nós, ou a través de un móvil, vale? E el nos vai avisar a través de internet, a través desta cámara, que podemos ver tamén tanto en local como en remoto. Nos envía un correo cando se produce a alarma, e nós en ese momento podemos conectarnos, ver o que ocurre e actuar sobre o carro, non só conducilo, sino tamén disparar o módulo de fog a través de internet. Esta é a explicación do proxecto que estamos facendo integral de seguridade electrónica. Esta é a parte do carro de alarmas técnicas, é o que ten o carro, e despois ten os mandos a partir dos cuales podemos controlar o carro. Primeiro vamos a explicar o que ten o carro e despois pasamos a explicar a forma de controlarlo. Bien, ten dúas formas de controle, exactamente igual que o carro anti-intrusión. Ten un modo local, digamos, e un modo remoto, a través de internet, vale? Entón, o que ten este carro son alarmas técnicas. Aquí podemos ver todas as que ten. Ten 10 alarmas técnicas. Ten un PIR, ten un de shock, ten un de gas, termovelocimétrico, de fumo, de inundación, de luz, de temperatura, final de carrera e contacto magnético. Cualquera de estas variables podemos facer que, se se activa, nos lo comunique a través de internet, e no noso móvil saltaría un mensaje de alarma, ademais con 6 fotos do evento en ese momento, que o fixo saltar. Entón, o que ten son todas esas alarmas técnicas, ten unha cámara que, ademais de permitirnos ver o que está pasando, nos comunica a alarma. Despois ten un módulo de extinción, que o módulo de extinción, aquí se pode ver que vai o depósito, e aquí debaixo
pois vai a bomba con todo o sistema de tuberías, etc. E aquí ao lado tamén nos baixos van a alimentación, que son esas baterías que se ven aí, vale? E despois, en cuanto, digamos, a electrónica, pois o que ten é moi parecido ao outro. Ten a parte de local, que ten esta placa que é exactamente igual que a outra, que o que fai é controlar os motores, e esta co que fai é controlar a parte de extinción, vale? E despois ten esta placa que é exactamente igual que unha que había ali para pasar de 12 a 5, e despois o que ten é o módulo receptor, que son esta placa que ten un Arduino micro e chegan as señales a través deste módulo XBee. Aquí cambia, non é como no outro, que había un emisor e un receptor que traballan na banda de FM. Isto é diferente, isto vai a través de XBee. E despois tamén ten o Arduino, a Raspberry Pi, que o único que fai é levar un mini servidor web embebido que sirve para controlar a plataforma remotamente. Bien, eso en cuanto ao que é a plataforma en sí. E despois a plataforma a podemos controlar de varias formas. Podemosla controlar a través de un mando, donde aquí vemos dous joystick que nos sirven para controlar o coche e para controlar o módulo de extinción. O módulo de extinción leva unhos servos e é totalmente controlable desde aquí. O permite girar adiante, atrás, etc. E despois leva unha pantalla LCD que tamén nos notifica de onde procede a alarma, e despois aquí debaixo leva o módulo XBee que transmite inalámbricamente a señal, e despois aquí leva unha mini batería. E isto podémolo facer tamén a través de unha tablet ou a través de o móvil, que é onde nos saltaría a alarma en primeira instancia no modo remoto. Leva tamén uns finales de carrera, igual que o outro, para que cando choca automáticamente para, se bloquea, xa non sigue. E isto é todo. Vale, agora vai pegando o lume, e desde aí eu creo que xa pode. E agora xa non para. Non para? É como hai que para. Hai que darlle a seta. Darlle a seta. Está grabando e dice que non para. Ai, pero sacolle vos. Dalle forte. Aí. Un pouquinho para atrás. Ahora isto, carallo, isto xa é un lume, Pode ser, por esse caminho. O motor casi non se move. Bueno, o invento funciona mellor do previsto, Non é que te máis adiante, aquí concentrate máis os... Sarra que te apagado. Está, ese é o fumo que vos facer. Oye, que isto... Desde aquí sí que se colle ben. Xa está apagado, non? Sí. Non, non está apagado. Non? Eu creo que sí. Non. Acércate máis. Aquí é alcohol. Las cae era mellor lume... Claro, o lume normal apagaría moito máis. A molla con papel, ves o fumo máis.